Isto é un festival multidisciplinar, non? Con todo tipo de actividades que se organiza alrededor da celebración do Día da Patria Galega, do 25 de xullo. Está organizado por unha comisión de persoas de distintos ámbitos sociais e culturais e pola Fundación Galiza Sempre, Galiza Nova, organización xuvenil do BNG, e ten un pouco por obxectivo presentar todos os anos as últimas novedades e producións que se fan no noso país no ámbito musical, no ámbito literario, que haxe un espazo tamén para o debate de distintas ideas, que haxe un espazo para coñecer a nosa música e para coñecer tamén músicas de fora. En definitiva, un espacio de 48 horas ininterrumpidas de convivencia, de festa, de cultura, de formación, para disfrutar e conmemorar o Día da Patria Galega. Fixemos unha especie de disco-libro xunto con Edicións do Cumio que se chama 11+15. É unha especie de musicalización de poetas galegos. Bueno, entre outros músicos estou eu, está Roberto Sobrado, está Nao, está Ataque Escampe, e varios desos músicos estamos hoxe tocando na carpa do Café Concerto do Festival.